no debate sobre as políticas fiscais e o sistema de financiamento autonómico temos un bo exemplo. Mire, vostedes, señores do Partido Popular, señoras do Partido Popular, xustifican os recortes, a demolición programada das políticas sociais e dos servizos públicos, dicindo que non se pode gastar o que non se ten. Ben, non se pode gastar o que non se ten, mas renuncia, no ámbito das súas competencias, a exixir que pague máis impostos que máis ten, mentres Galiza é xa a terceira comunidade autónoma do Estado español con menos gasto sanitario por habitante, señor Feijóo. Non se pode gastar o que non se ten, agasen asesores, por suposto, mas destinan 2.700.000 euros a residencias privadas de maiores, mentre reducen a mitade o gasto en comida para os maiores que están ingresados en residencias públicas. Sabe cal é a consecuencia, señora conselleira, que pon cara de perplexidade? Pois mire, que non poden consumir nin verduras, nin carne, nin peixe fresco. E os residentes con problemas de contención que se apañen cun cueiro toda a noite. Esa é a sensibilidade social do seu goberno, señor Feijóo. Mire, non se pode gastar o que non se ten, mas iso sí, destinan 250 millóns de euros aos centros privados concertados, incluídos 12 millóns de euros a centros que segregan a nenos e nenas en razón do seu xénero. E, mentres tanto, recortan os orzamentos no ensino público nada máis e nada menos que nun 30% desde que vostede é presidente, señor Feijóo. Por certo, vai exixir que os centros do Opus que estiveron percibindo estas axudas ilegalmente devolvan este diñeiro. Vai exixir? Espero que na réplica sexa claro na resposta.